Buenas, señoras, señores, son as 6:30 da tarde. Como cada tarde estamos cocinando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se aínda non nos seguides nas redes sociais, mal. Sí, no, a ver. Por favor, faced algo ben na vida. Seguídenos. Por qué? Porque en @voltascoprato onde temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan sempre persoas espectaculares e maravillosas. Así que, por favor, recibimos cun fortísimo aplauso a Xulio Mato, Merchi Rodal. ¡Vamos! Casi me está... Entrou dando ya as cousas de Nadal. Sí, eu tive que esquivar. Casi te dá a ti. Bueno, como estades? Moi ben. Ben, Julius, ben, todo ben? Sí, todo ben. Sí, correcto, todo tranquilo? Home, e venres... Non hai venres malo. Foi unha semana un pouco corta, porque como 25 non traballamos, non? Claro. Ora de repente son 2 días aí e xa, pamba. Ala, outra vez fin de semana. 2 días sin traballar, Sí, no sí. teu caso. 2 días máis. Pamba. Cotizaos e sen traballar. Cotizaos, man. Eso é importante. Bueno, como estás, Merchi Deusa? Moi ben, eu traballo. Ti traballas? En donde? De cando en vez. En donde? En Cangas, En nun hoteliño moi chulo, que tedes que vir, invítovos a todos a ver a Cangas, o meu hotel Rodeira Mar. No, no. Espera, Recién conseguida categoría 2 estrellas superior. pero... ¿Qué? ¿Cómo? Pero escoita, pero non invites ¿Cómo? a xente aí. Espera. Vas a pensar que é gratis. Acaba de dicir moitas cousas moi rápido. Que che deron que? Conseguimos, bueno, a categoría subimos de categoría. Entón pasamos a ser agora hotel 2 estrellas superior. Entón, espera. Queres dicir... Merecidas. Espera. Antes de darlle o aplauso que merece, queres dicir que grazas a este programa, Sí. grazas ao ben que o faz neste programa, Grazas a todos. subiches de categoría. Efectivamente. Vamos a dar un aplauso a Merchi, claro que sí, que merece. Moi ben. Pois, moitísimos parabéns para Merchi Rodal, tamén parabéns para este programa, porque onte outra vez volvemos ser líderes da audiencia na nosa franxa na tarde da Televisión de Galicia, así que estamos encantadísimos. Non? Xulio, que pasa? Non é? Líderes? É que... Pensei que estabas enfadado. No, estaba asustando esto. De sentí líderes, iso. Viñeste arriba. Bueno, pues veña, imos cociñar a ver que nos trae Reyes de Cidade Real. Hola, me llamo Reyes y vengo de Belmonte. Me han dicho que van a preparar una merluza como la preparo yo, a la gallega. Primero hago unas patatas cocidas, le echo un chorro de aceite, una cebolla y loureiro y hago un refrito. Lo dejo enfriar, escurro las patatas, le vuelco la sartén con el refrito y es el plato preferido de mi casa. Quiero saludar con un cariño muy grande a mi nieta, Ainara, que es la fan número 1 de A Voltas co Prato. Un beso muy grande para mi niña. Muy bien. Pero mira cómo ven, por ver a Dios nació. Y vuelven a qué? Ope. Veña, va. Bueno, Reyes de Cidade Real, que, a ver, será de nacemento, pero o sotaque era todo aquí, ya. Sí. A verdade é que sí. Bueno, vai estar connosco e pedía pescada. Mandaba tamén un saúdo para a súa neta Ainara, que é moi fan do programa. Se dixo que era fan número 1, A fan número 1 do programa. E non sabemos como Xulio Mato vai sorprender a Reyes. Como vai ser? Pois vou a sorprender ca peza máis exquisita da pescada. Eu. O cocote. O que? Cocote. É que é iso? Pois o que eu pensei que era cote. Pero que é? Pois esta parte. Esta parte de aquí. Esta parte de aquí que pillamos. Esta parte de aquí que non se veu. Medín. Esta parte, a das collejas. Xa, podíamos chamar colleja de cogote. Sí, pero non de correcto, pescada. vale, sí. Mira, esta parte de aquí, o cogote en realidad esta parte pequena de aquí, pero normalmente acompañámoslo con trociño do lombo. Porque che quedaba pouco. No, podemos acompañar con trozo de lombo que queramos, mentras teña a cabeza cocote. Moi ben, vale, pois... E vou a facer con as ameixas, unhas pataquiñas fritas, moi ricas, xa verás. O cocote, que eu creo que... Cocote. Churuche, que creo que vai ser a primeira vez que o probe. Nunca probache? Creo, Non Pois é estou chuchar, seguro. é un prato de Xa chuchar. vai estar bo. Fiámonos de Xulio Mato, vai facer o cocote desa pescada e Merchi Rodal, que hoxe non ten, desgraciadamente, ningunha sobremesa que facer. No, hoxe non vou facer sobremesa, hoxe vou facer unha pescada de festa. Hola! E como vai ser? Con mesillóns e lagostinos. Hola! Moi cargado iso, No, vai a ser o recheo. Con eses mesillóns e eses lagostinos vou facer un recheo que teño aquí como a pescada está aberta así e aí por dentro metemos o recheo e levamos ao forno. Riquísimo. Podes mirar á cámara que é? Non, non é ese, é ese.
Iba a decir algo, pero non me atreví. É que estaba intentando mirar a outra cámara, pero estaba despistada. Cada un fai o que pode. Inténtelo, pero moi ben, estamos encantados. Bueno, señoras, señores, cociñamos pescado na volta co prato, marchamos con Xulio Mato, veña, imos alá. A ver, querido, contenos. Mira, teño a plancha, como ves. Como que lle botou a mão? No, para que vexas que se pode tocar. Pero está toca a ti. quente, vale? É unha manía que teño de tocalas. Sí, sí, Xulio, entre meter o dedo no aceite, poñer a mão nas planchas, dalle igual Mira, todo, increíble. Con cuidado, vamos a Increíble. salgar. Hola. Isto é unha das partes máis ricas, eh? Sí? Sí. Hai moitísima xente que lle encanta o cocote porque precisamente por iso, porque ten toda esta parte de aquí que ten o oso, ves? Ajá. Eso é super, ten aquí a carrilleira, un poquinho de carrilleira, eso é super, todo super. Aí vai, para dentro. Dixeronme que non mover. Sí, Podo sí, mover? me aparto. No. É que xusto movín e me dixeron non movar moito. Mira, vale, entón agora salgamos polo outro lado e vámoslo deixar hasta que faga un poquinho de costra. Dámoslle a volta e xa vai ir para o forno, vale? Hai que salgalo moito, o cocote. Hai que salgalo igual que o lombo. Eu sei, exactamente igual. Sí, non hai que salgalo máis, botar un poquinho de sal por ambos lados. A mellor tiña concentración de sal aquí. O que? E aquí. No, que vai ter concentración? Eu que sei. Madre mía, Cañota, que eres divulgador, non podes decir esas cousas na Eu tele. que sei. Ti sabes que xa che dixen moito de ti pensa que eu non teño nin idea. Non o penses, sábelo. Pero tes que és divulgador, non? Vale, sí. Tens razón, algo te... Estás nominado aos premios non sei que de divulgación Sí, de divulgación gastronómica da miña casa. Bueno, mira, entón agora mentres o que vou facer é estas pataquiñas, vou facer unha panadera finiña e aparte teño aquí outra tixola con aceite de oliva que vou fritir a cebola, non vou pochar, vou a fritir. A mí gustame que este doradiña, que quede un poquinho duriña, vale? Vale, a xente da casa que nos chama, 664-483419, teléfono da Voltas co Prato que podedes chamar para comentar todo o que queirades, pescada. Tamén há bo prato para fin de ano, para o Día de Reis, como queirades, ou para ano novo. Eso. Ou para calquera día. Ou para calquera día. Porque tampouco é algo excesivamente caro, é super sabedeiro. Exacto, podo acabar co do teléfono, deixa. Sí, chamade por teléfono tamén. 664-483419, recordade que repartimos cartiños, como sempre, 50 euros dunha vez. E 50 doutra. Na Voltas co Prato da televisión das pescadas. E os cocotes. E os cocotes. Imos con Merche Rodal, vamos, Pablo. No te dejes que te pase la gamuza. Non escoitar esta, non escoitar esta. Merche Rodal parece que ten aquí unha pescada. Sí. Non sei se do pincho ou non, pero tes unha pescada enfariñada, non? Sí. Xa, moi ben. Está enfariñada porque, como quero facela no forno. Moi ben. Isto é para que se vexa ben, caso. Quero facela no forno. Non teño cambio ningún. Ten que, en 20 minutiños, ten que estar lista. Vamos, como temos presa na casa, pois podemos facer así. Pasala un pouquiño pola tisola e despois, no último momento, levar ao forno. Aí as pataquiñas, simplemente las cortadas en rodelas, non? Sí. Vas a botar ceboliña. Porque esta vai a ser a cama. Despois, eses 10 minutiños, 5, igual que acaban sendo 2, se vamos no peor dos casos, que vaya ao forno. Un incluso, vale. Un incluso. Vale. Vai a ir con esta camiña de cebola e patacas. Moi ben. Despois a pescada e aí imos facer unha salsiña de recheo. Encántame. Toma, pon aí o perixal, que... aquí. Aparta. Moi ben, Merche. Agora imos facer o recheo. Entón, o recheo vai levar, vexo que tes cabeces de lagostinos, eso sempre lle dá sabor, non? vai a ser unha pescada rechea, non? Pois entón, imos facer o recheo que vai a ser como unha bechamel, pero sin leite. Empezamos poñendo nunha tixola estes lagostinos, marcando os lagostinos. Entón, que é unha bechamel con lagostino e mexilón? Unha velouté. A bechamel, cando non leva leite, que leva é unha velouté. Xa sei que estou en terceiro de cociña. Ah, vale, como acabo de escoitar que estabas en bueno, pero de cociña. Ben, está ben que mo repites. Terceiro de divulgador, de por si acaso, está ben que mo repites. Bueno, entón, isto vai ser o menú que temos hoxe para Reyes no Voltas co Prato, así que imos a chamar. Veña. A ver que lle parece, non? Veña. Estás de acordo? Home, claro. Pois veña, que pase, por favor, Reyes de Cidade Real. Un aplauso para ela. Hola, Reyes. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Bien. Benvida. Quedamos aquí. Bótate para diante. Espera, aquí, por favor. Quedamos con Merche porque, ademais, creo que vos coñecedes, non? Porque Ainara é Ainara. Vale, sí. Porque dudei, porque cando dixo Cidade Real, dixe, non, a abuela de Ainara, que non coñezo, unha é da Illa de Arousa e outra é de Ourense, Cidade Real, non? Bueno, é que ela vive en Ourense. Ah, claro. Porque está afincada. Así, sí. Está afincada en Ourense. Pois coñezo moito a Ainara. E a Gael, a Ainara e a Gael, os dous. Bueno, pois eu o que máis me importa neste momento é que Reyes nos conte
por que estades hoxe aquí? Porque viñestes varia xente, non? Sí. A ver, contame. Pues vinimos porque mi nieta Ainara, que Merchi la conoce muchísimo, es la fan número 1 de vuestro programa. ¿En serio? En serio. Y a ti te quiere muchísimo. ¡Ay, qué ilusión! Tienes que venir un día y ya Garousa. Pero- Y Merche también. Pero a Julio también. Ya le sabe Bueno, su menos nombre mal. y le llama el del... O da coleta, non, o do moño, sí. Pasa ya moita xente, iso, o do moño. E digo, toda a xente que está aquí, a maioría da xente veu por la movilización da Ainara. Sí, lo moví yo todo. Que fora. Mira, estamos vendo a Ainara, están vendo a Ahí Ainara está na casa que está aí. Mira, esa es mi nieta. Esa é a túa neta, non? Aí está, mira. Esa es Hola, mi Ainara. niña. Bueno, además está toda customizada para Nadal, Muy Sí. ben, Muy ben. Además es una niña que, bueno, vuestro programa le gusta la cocina, Sí. ahora la cambiamos de colegio en Ajá. a Villa García y bueno, Está encantada, ¿no? encantada. Yo la quería traer, pero su madre no me dejó un poco. Ai, dixo, bueno, mellor non. Dixo, mellor que vexe na casa. Pero Ora, bueno, yo también Uy. le metí un poquito de miedo. Vire. Porque es de Vale, Vigo. pois a próxima vez pode vir que está convidadísima, mandamoslle un bico, verdad? Un bico moi grande, Un Ainara. bico para Ainara. E vamos a dedicar o programa. Veña, sí. O programa de hoxe dedicado a Ainara, vale? Parece ben? Perfecto. Pois, seguramente a Ainara lle gusta a pescada, non o sei. Sí, gusta. porque su padre es marinero. Ai, bueno. Es lo que hay. Entón xa é o que hai. Ten que gustar sí ou sí. Sí, sí. Pois Merchi ten unha pescada moi Pois eu, especial. Conta, Reyes, Merchi. vou a facer unha pescada rechea de lagostinos e de mexillóns. Vou a facer unha salsiña de recheo. Esta é a camiña de patacas e de cebola. Todo xunto, despois a ir ao forno. 5 minutiños, a ver se nos dá tempo. Moi ben, Entón estou marcando un pouco para necesitar menos tempo de forno. Claro, es normal. Que che parece, Reyes? Pues muy bien. Ben, Sí. compras a receita ou non? Pues la voy a hacer, ¿eh? Sí. Yo siempre la pescada la hago a la gallega. Por eso, escoitei no vídeo que faz a galega, pero A la gallega porque es lo que... En esto, pero es la voy a hacer, ¿eh? eso está ben, eso está ben. E nós Porque no intentaremos... es por nada, pero mejillones en la Lladerosa hay muchos. No, sí, a verdade que na Illa de Oro é outra cosa, non, pero mexillones hai un montón. en toda a ría, verdad? En toda a En toda ría. a ría. Bueno, esta é a proposta de Xulio Mato para Reyes e para Ainara, perdón, de Merchi Rodal, imos ver a de Xulio Mato, veña, arrímate aí. Hola, Reyes. Hola. Moi boas. Bueno, primeiro, benvida. E un bico tamén da miña parte para Ainara, porque... Aí está. Hola! Mira, eu vou che contar o que estou facendo. Mira, aquí teño o cocote, que xa o marquei un poquinho na plancha, como ves, está un poquinho seladiño, e agora vamos meter no forno, vale? Mira como está soltando xa todo o xugo. O xugo, sí, Que sí. vamos a aproveitar, vale? Sí, sí. Vamos a aproveitar. Entón agora vamos a ir ao forno, vale? Abre o forno, Reyes, abre. O forno está a 250 graus, moi quente, vale? Porque queremos que se nos faga rápido, que non se nos coza, que ase. Ah, vale. Vale, entón mira, por este outro lado aquí teño, estou fritindo cebola por un lado e pataca por outro lado, porque vamos a facer unhas pataquiñas con forma de panadera fritas, pero que a cebola rico. frita tamén. Vale, están como ves os dous Sí, sí. lumes altos. E vou facer agora un refritiño con allo, vamos a botar ese jugo da pescada, e vamos a botar un poquinho de vinagre, vamos a abrir aí unhas ameixas. Hola. Que vamos a botar para arriba, Que guai. vale? Moi ben. Entón vai quedar super rico. E teño un poquinho Chámame, de... Xulio, chámame a atención que os dous tedes pataca panadeira máis cebola. que a- Vas de facer cama, ti tamén ou non? Bueno, cama o poño yo ao lado, se ela fai cama, eu poño yo ao lado para non facer igual. Vale, Vale? pareceme ben. No, Que porque vai dicías? moi ben, vai moi ben. Que tiñes aí? Gusta o picante? No mucho, pero Non bueno. mucho, pois vamos a botar unha pouquiña só. Bueno, vale, vale. podemos botar según nos guste, vale? Temos aquí uns chiles vermellos, entón vamos a botar unha puntiña só para que teña unha gracia e nada máis. A Vale? Ainara gusta yo picante ou non? Non. Non? Pois entonces, Pois cando veña Ainara non cando veña Ainara non utilizamos o picante. Que contamos que veña, ahora ten Eso, que vir. está máis que invitada e está obrigada a vir. Estamos ya dedicando- Oficialmente obrigada. estamos ya a vir. dedicando o programa. Correcto. Voulle preguntar a Reyes agora cal das dúas levarías ti para Ourense ou para Illa ou para Vilarcía, para onde que irades. A ver, yo mirando a las dos tienen una pinta muy buena. Que aquí suele pasar eso. Sí. Normalmente. Y no sé por cuál decidirme, la verdad sea dicha. Bueno, pues vou te mandar. Reconozco que las dos tienen buen pie. Bueno, ¿entiendes? Pero, Pero voy a probarlas mejor. pois, a ver se o final tamén é bo, Veremos. Vou te mandar a zona de sufridores, vale? Venga. Veña, un aplauso das Reyes, que ven. De Cidade Real está con nós con a volta a comprar a televisión de Galicia. Ai, a pescada, un luxo da nosa gastronomía. Habendo pescada, quen necesita caviar? Os que non coñecen a pescada, non coñecen o sabor, é así. Capturamos este peixe co palangre, arrastre ou volante, e polo xeral, o máis valorado, a máis valorada é a do pincho,
Comprádea de celeiro ou burela, non vos equivocaredes seguramente. Como a cociñamos? Pois de mil maneiras. Podemos facela á galega, cunha allada, algo de marisco, ao forno, rechea, pero nestas datas de Nadal queremos facer algo un pouquiño máis especial en salsa verde, con gambas, con amêndoas, vieiras, é que todo lle encaixa. Non podemos rematar a semana de mellor forma, con pescada e dous cociñeiros de luxo. Xulio, de Silleda. É menos mal que temos a Merchi que é de Cangas. É algo de peixes a verá, non? Como sempre, poderedes comentar o programa e as nosas receitas nas nosas redes sociais en @avoltascoprato. Así que, por favor, seguídenos. Imos coa de Cangas, coa de Porto de Mar, coa que sabe de peixe. Bueno. Que van eh? Boa! Bueno, pasei os lagostinos cun pouquiño de coñac. Que ben 4 cabeciñas que había para que lle dean todo o sabor a esa salsiña. Que ben eh? Moi ben, Ahora Merchi. reservamos os lagostinos. Moi ben, Merchi. Grazas. Eu entendo que te subiren de categoría. Sí. Porque imos facer agora aquí a veluté, entón. Oh, que artista, Un Merchi anaquiño Rodal. de manteiga. Upa. Ai. Derretemos. Manteiga. En esta manteiga derretida con Aí todo o vas facer a saborciño. veluté, aquí sí. Aquí sí, que é como a bechamel, o sea, é como se fora unha bechamel, pero sin leite. Moi ben. Hola. Outro É tipo que de ben leite. ulen as patacas tamén coa cebola, Coa cebola. Sí. Moi ben. Vale, Está indo. aí vamos, Hola. Entón, a veluté leva a salsa ou o xugo máis ben que soltaron os lagostinos, non? Un pouquiño de coñac, porque os... É certo. Tiven É certo. Así, un saborciño... Quedalle moi ben o E a marisco. manteiga, E a manteiga. unha noz inteira, levache un cacho... Como 30 gramos. Bastante xeitoso de manteiga, 30 estás gramos, vendo. 30 Aí estás gramos. vendo. Unha noz grande de manteiga. Así. Agora, aí imos Vale. botar unha cullerada ou unha garfada neste caso. Sí, pois non te as culler, verdad? Teño culler, que é unha culler? No, gustoume o termo garfada. No, A ver se eu non podo decir cogote, ela pode decir garfada. No, garfada compramos totalmente, toma. Bueno, ahora sí unha cullerada Aí está. de manteiga. Hola. Oi, unha cullerada de fariña. A manteiga xa foi antes. Ves, púseme nerviosa. Estás en verdes. Desde que Bueno. subiron de categoría, ahora trabúcase. Ahora de Baixamos un repente é pouco as mortal. patacas, que están collendo xa colorciño. Ajá. E damoslle unhas voltas aquí para Para que cociñar a fariña. Se cociña a fariña. Moi ben. Que cociña sempre, o sea, a fariña sempre decides que se cociñe, pero en realidade cociñase rapidísimo, porque lle dades un par de voltas e xa está. E en canto ferve un pouquiño espesa e temos a salsa lista. Nesta salsa imos a engadir mesillóns e lagostinos. E vai ser o recheo da pescada. Estou mirando a cámara boa. Moi ben, é a boa, Porque ves que ten un punto rojo encendido, verdad? Un punto Pero que vermello. cando se moven... Xa. Ti mira que ten un punto vermello. Claro, E non te ese é equivocarás. de primeiro de presentador, xa sei, pero... Sí que Bueno, nunca se... de primeiro de televisión en xeral, non de presentador. Sí. É así. Merchi Rodal, que está aquí rematando a súa veluté. Algo Listo. máis que queres contar, marcho con Nada, Xulio? vou picar lagostinos e mesillóns e yo engado aí, porque ese é o recheo. E saco patacas e cebola para poñerse na fuente para que sexa a camiña da pescada. Moi ben, pois Boa imos toda con velocidade. Xulio Mato. Veña. E vai a lo Xulio con París de Noia. Está hoxe en Silleda, mira. Sí, é logo. Como está hoxe en Hai Silleda? unha festa hoxe. Hai unha festa en Silleda. Unha festa de como é? Fin de ano. Pre-fin de ano. En sí. serio? Sí, en serio. Ai, ti eres un amigo, Eu son un amigo, eu non Ainda podo ir, que eu avisaste. traballo mañá. É que? Eu non podo ir. É logo para que estamos Entón, amigos. No, pero eu son egoísta, se non vou eu, tampouco. Bueno, mira, xa están Vale, dorados vale. os alliños. Ai, que ben ulen tamén. Sí, vámonos reservar para que non se nos torren e que non se nos ablanden tampouco, que queden así crocantiños. As patacas xa as quitei tamén, como ves aí. Sobran challos, ou? No, por? No, digo si tes de máis. Gustanche? No, pero é que me quedei sin eles na casa. Ai, sí. Pois, home, Pois mira, non podes dices. gravar fritos xa. É para Pois, home, que os querías. Porque fixe un arroz moi rico. Bueno, vas a facer. Bueno. Pois mira, sabes que vou facer? Proba outra vez. Sabes que vou facer? Que? Unha pregunta de concurso. Aí está. Outra vez, unha pregunta de concurso. Sí, señoras, señores, por 50 euros, que parte da pescada utiliza Xulio Mato? O cocote. O cocote. 66448 O cocote. 6644834 9 chamade 50 euros en xogo. Atención, Xulio Mato. Vamos ao forno. Espera. Ah. Pregunta de concurso. Chamade, vale? O cocote. Vale, chamade, veña, imos ao forno. Vamos ao forno. Imos ao forno. A ver como está iso. Está, esto está. Material, aquí hai material do bo, Aquí hai material. Aquí non andamos con Mira. tonterías,
Isto non son parvadas, Vou peñar na táboa. Mira, este é a agüiña que nos soltou, vale? Estou vendo a xente marearse no público. Vale, e agora vou enseñar a xente, vou dar a volta así. Está quente, Mira, está quente para ti, dache igual. Está casi feita de todo. Faltalle un nada, que vamos a rematar despois. Sacámola sempre un puntiño antes, porque vamos a rematar despois ca salsiña. Entón, mira, ahora, fora do lume, traemos para aquí, e vamos botar este xugo que nos soltou. Por que fora do lume? Para que non nos salte tanto. Hola. Sí, porque un pouco salta, verdad? Claro, sempre salta un pouco. Sí, sí. A ver, as receitas son as dúas moi interesantes, as de hoxe, Bien, pero espera, e aquí ahora vamos a botar tamén un chorriño de vinagre. Hola. Entón, agora, mesturámolo e vamos a ter unha pequena emulsión, ves? Emulsionamos así. E sempre fora do lume, para que non nos salte moito, e cando imos botar aquí agora, ves como vai ligando? Sí. Vamos botar aquí a ameixa. O que é increíble é que este aquí eu alabando a tua receita, que o fago de Pascuas en viernes, e ti non me digas nada. Alégrame moito que che gusta a miña receita, gañotas. Así. Pero é que non podía ser menos. Cortándome, non me deixes expresar. Mira que ceboliña frita. Mira. Vou a poñerlle o recheo a pescada e levo ao forno. Ves, ti sempre me comprendes, Merchi. Escoitasme. Entendes? Pintaza, Pintaza a cebola. Digo que me comprende ali. Pintaza, ala, venga, arranca. Se queres ir con Merchi, vou abrir a ameixa. No, pero temos que repartir cartos. Vamos. Entón, temos que darlle, non? Sí. Veña, imos a Ferrol. Hola, Pilar. Hola, Pilar. Pilar. Pilar, boas tardes. Estás aí? Eu non. Como? Pilar, estás aí? Eu son Carmen. Eres Carmen? Pois a mí dixerme Pilar, Bueno, eres Carmen, non pasa nada. De onde és? Eu son de Ourense. Pois clavámoslo, Pilar de Ferrol, Carmen de Ourense, clavámoslo, Moi ben. Moi ben. Pois Carmen de Ourense, como estás? A ver, contame que tempo tedes por aí. Creo que había moita néboa hoxe, Sí, niebla, moita niebla, sí. Sí, siga habendo ahora ou non? Sí. Ves? Eu sei non porque teño informantes ali en Ourense. Bueno, queres ganar 50 euros, Carmen? Hombre, quería. Sí. Van, por falle ti xa a pregunta, veña. Pois vamos a ver, por 50 euros. Non te escapes. No, veña, falla a pregunta. Que parte da pescada cociña hoxe, Xulio? Cocate. Muy bien, vale. Ahí está. 50 eurillos que marchan para Carmen, para Ourense. Muy ben. Ves? Vale. Mandamos un bico moi grande, vale. Feliz 2025. Gracias. Hasta loguiño. Chao, chao. 50 euros, que marchan para Ourense. Sí, sí. Guau, facemos equipazo facendo preguntas, Verdad, increíble, Veña. Bueno, vou mira, deixar espera, as vou que están abrindo. ves? Si non. Está aí. Mira, eu marcho por forno. Vou contigo, Marcho Merchi. por forno, non. Marcho por forno. Cantos minutos temos? Canto tempo temos? Tira. Temos. Tira, tranquila, non vas morrer. Non vas morrer. Tranquila. Canto tempo necesitas? Necesito que teñas. Canto tempo temos? 5. Hai 5? 5 telos, 5, 6. Bueno, vou te Carmen, enseñar, mira. Eu non Mima, coñecía obvious. a Reyes, a abuela de Ainara, pero coñecía a outra abuela de Ainara, que me botou unha bronca outro día por non saber sacar os mesillóns. Díxeme... Isto é certo, isto é real. Sí. Juana, botácheme ou non me botache unha bronca? Ai, tío. Interésame esa bronca. Pois mira, que os mesillóns que non se poden sacar así. Como non se poden Porque sacar? cando sacas o mesillón así, díxeme, deixas a mellor parte do mesillón na cuncha. Pero por iso comes. Sí. Entón, Home, a mellor é unha parte, a mellor. Eu estou contigo nesto, A ver. Con todos os respetos á abuela de Ainara, Pero que a mellor así, ten razón. de unho con outro e fas así. Entón, deixas Sai todo. o músculo enteiro. Isto na vida, Xo. No, que sí que se come, pero a mellor. A ver, É unha parte. Como se Ah, comen bo. os mesillóns na Illa de Arousa? Claro. Un saludo a toda a Illa de Arousa. un saúdo aí a Arousa, non lle fajades caso a Xulio Mato, seguide comendo así os misillóns. Estou dicindo que é Porque unha así- parte, non digo que non sea unha mala parte. No, digo sí. que- Creo que ali non... Para mí non é a mellor. No, creo que ali non imos ir presentar o libro. Pois eu sí que eu vou moitas veces aí a Sí. Arousa, a mí gusta moito. Ah, sí. Vou ali comer peixe espada, me gusta moito. Vamos estar en breve en la liga, Ali non vamos comer peixe espada. pero podemos comer cocido, por exemplo. Sí, sí. Pero imos á tardiña, para cenar, eso é... Sí. Podemos ir pola mañán, vir facer o programa e despois ir á presentación. Ai, eu teño que facer máis cousas, mira. Pua. A ver, Xulio, ti estás aquí por algo ou non? No. Vou facer un salteado con eses Eu para tomatiños... Con eses pequenos de aí, Sí. cos tereixa. Queda un minuto. Pero escoita unha cousa, Queda un dache minuto. tempo a todo. Vamos a intentalo. Vale. Que problema hai? Vale. Mira, estás 7 minutos, están me dicindo. Grazas. Sobre de tempo. Sete hasta o final do programa, Bueno, venga, va. Vale. Uns tomatiños salteados cun pouco de romeu.
vale, para adornar un poquinho o prato. Moi ben. Ai, que guai, encantanme estas cousas. Estánme gustando moito as receitas de hoxe, Moi. Vas facelas na casa despois? No. Pero... Vas mandarlle a Noelia que te as faga? No. Tampouco? Vounas facer... Valas facer tía, vounas comer eu. Vale. Parece ben? Parece ben. E se non tamén, meu sogro que é un crack da cociña, igual que miña tía Esperanza. Pero despois dixes así as receitas as que máis che gustan. Como? Para que as fagan, si lles comentas as receitas que máis che gustan para que as fagan. Sí. O ano pasado, xo contei aquí, o ano pasado, creo que foi en ano novo, cheguei a Ourense, a casa do meu sogro, e tiña as vieiras de lagostinos que fixo Xulio aquí no programa. Sí, tiña as vieiras normais e as vieiras con lagostinos porque foron un exitazo. Todo o mundo preguntaba polas vieiras e dixo, vou probar as vieiras esas que fixo Xulio no programa. E fixo, estaban moi boas, Que guai. Moi ben. E este ano fixo as miña nai en Nadal, o 25. As falsas vieiras. As vieiras normales e as falsas. Sí, riquísimas. Moi ricas, de verdad. Madre mía. Bueno. Inda por riba de ir de gorrón, vas exixindo? No, non exixo nada. Veña, vamos con Reyes. Imos falar con Reyes de Cidade Real. Vamos, falar. Aí vai. Agora aí o aplauso. Esta xente toda. Eles sí que merecen un aplauso, que veñen aquí a turarnos. Eles sí. Eles. Ai, Reyes. Qué difícil lo tengo, Eu non cho quería dicir, pero... Lo estoy viendo que es muy difícil. Fácil non tes. No. Pero ti sabes que tens que escoller un, Ese es el problema. Claro. Levamos camiño dos 700 programas e sempre gañou unha persoa. Sí, solo. Non houve ningún empate, nunca, xamais, Pero- Un día que puxamos a Xulio aí... Porque eu non... De relleno, de recheo, poño. Es que estoy viendo muy difícil, porque además tienen una pinta y unos productos muy buenos que acompañan a la merluza. Sí. Eu estou como a tía. Vexo que va a estar difícil a situación. Bueno, pero tesme que dicir que che van parecendo. Se hai algunha que digas, pois mira, interésame desto, si vas facer algunha delas. Hombre, yo voy a hacer las dos. Ah, vale, moi ben. Voy a hacer... Ahora espero que mi marido Tamén. las quiera así, porque Claro. solo quiere la gallega. Si el problema es... Ai, por dille que tamén ten que probar outras cousas, que ampliar un pouco. Pero no te preocupes que yo ya le pondré la gallega aparte. No, sabes o que faz? Farlle igual e dirlle, ahora cómela. Ah, pues sí. Dame. Lleva Dille, razón. ahora cómela. Lleva razón. Dame igual, come así. Claro. Ya está, punto, acabou. Llevas razón. Es que es muy buen gallego. Bueno, claro, sí. Pasouche hasta o acento a ti, Pasouche todo. Bueno, vou ao forno, vale, chámote un minuto. Vale. Veña, un aplauso para Reyes de Cidade Real que está con nós, con a volta co prato. A ver, creo que vamos con Merchi, non? Aí Merchi, vamos. Creo que tens que ir ao forno. Bueno. Sobrouche tempo, Bueno. Estaba agobiada, mirad, pai. Ire, a ver se che seca. De tanto que che sobrou tempo. Mira. Hola! Eso Moi merece un ben, tachán, Moi Eso ben, merece un moi tachán. Guau, Bueno, non temos espumadera. está complicado. Vamos a poñer así. Como ti queiras, Como ti queiras. Aí vai todo por riba. La cimbrelle todo, veña. Ala. Pero terás que cortarlle un cacho a Reyes, ou? Ni me contestou. Da igual, Bueno, que lle cortes corte. un cacho a Reyes. Vale, o que pasa é que teño un plato enorme. Non pode comer aí da fuente? Vale, pues vamos a dar un aplauso a Merchi Rodal, a ver si arranxa. Que crack, que artista. Imos con Xulio Mato, veña. Aquí estamos, de novo, Aquí con don estamos. Xulio Mato. Mira que salsiña nos fixo, Ole. a ameixa, Ole. para probar. Pero puxeches ti, escoita, puxeches ti o prato con forma de mexilón. Claro, en homenaxe a Illa da Arousa, para que me deixen ir. Ah, está buenísimo. Ah, que sí. Oh, Ves? O xugo da pescada, un poquinho de aceite, o Moi ben, allo. Mira, e ahora este Ai, que que temos rico aquí, está. este allo que temos aquí, separado, que está, se queres probar está crocante. dame, tampouco vou abusar eu aquí de... Collemos e colocámolos por riba, Hola. Moi ben, vale? Entón, repartímolo por todo, e o que queira allo que o come, que non. Vamos a dar un super aplauso tamén a don Xulio Mato porque é un artista da cociña. Que vou decir? E pedimoslle a Reyes que se levante e que veña a probar. Un aplauso para Reyes. Ven por aquí, Reyes. Vamos. Qué difícil. Ponte aí, Reyes. Ai, que difícil o tes, Reyes. Que difícil o tes. A ver, por aquí. Cando queiras, podes ir probando xa as dúas receitas e nós, mentras tanto, repartimos cartiños de que está rechea a pescada de
Merchi Rodal. Lagostinos e mesillóns. Ah, aí está. De que está rechea a pescada de Merchi Rodal? Lagostinos e mesillóns. A de 3, Xulio. Parece que se está Espera, vendendo. a de 3, 1, 2, 3. Pregunta de perdón, vale. Pregunta de concurso. De que está rechea a pescada de Merchi Rodal? Lagostinos e mexillón. Moi ben. 664-4834-9, chamade 50 euriños en xogo. E aí vemos a Regis probando. Ah, eu creo que agora sí que é Pilar, eh? Sí, a ver se é verdad. A ver, Pilar de Ferrol, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Vamos a dar un aplauso, vamos a dar un aplauso, Pilar. Buenas tardes. Viñas. Eu, Pilar, pensei que eres unha fantasma ou algo, pero non. Eres de verdad, verdad? Son de verdad, sí, Vale, sí. vale, pois veña, por 50 euriños. De que está rechea a pescada de Merchi? Pues de langostinos e mesillón. Moi ben, aí está, 50 euriños. Moi ben. Y felicidades polo programa que o facedes estupendamente. Moitísimas gracias, Pilar, xa Me sabes... caéis estupendamente. Moitas gracias, xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Vale. Vale, sí. Estou neso, gracias. Veña, pois un bico grande e pasa un feliz fin de ano, Outro vale? bico pa vos. Chao. Outro bico pa vos. Hasta loguiño, chao. Pois imos alá, Reyes de Cidade Real despois de probar no nome de Ainara tamén, digámoslo así. Sí. Quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? La verdad es que los dos tienen un sabor a la pescada Ahí xa. muy buena, ¿eh? Ahí xa. Soy medio un poco cocinillas y es que me ha encantado. Pero la presencia para verlo yo en mi casa y gastar esta, la de Merchi. A de Merchi Rodal, ahí está! Moi ben. Bueno, señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa hora galega. Vémonos o luns con máis receitas. Non voltas co prato de Televisión de Galicia. Chao.